Sentamos cómodamente, alongamos a columna e relaxamos os ombreiros. A que queira pecha os ollos e dende aí faremos un percorrido mental polo corpo físico, sentindo como nos atopamos hoxe, esa sensación interna que se sinte pois a mellor altura do estómago. Tratamos de liberar tensións, soltar o peso do corpo cara aos isquións, relaxar a mandíbula, a lingua, o entrecello. Tomámonos un momento para percibir os movimentos que nos producen a respiración e como está hoxe a nosa respiración. Se nos custa respirar, se nos entra moito aire, se é máis longa a inhalación ou a exhalación. Aquí imos tomar 3 respiracións profundas. Recordamos sempre que poidamos polo nariz, brazos aos lados, inhalando, acompañan brazos, exhalando, descenden. Sentimos como nos axuda o movimento á respiración, como se amplía a caixa torácica cando subimos, e como axuda a exhalar este movimento en descenso. Unha terceira e última, tratando de inhalar o máis a modo que poidamos, exhalar o máis lento que poidamos. Vendo aquí unha pequeniña entrada en calor. Apoyamos as plantas dos pés no chan, tomamos uns remos imaginarios e empezamos movendo cara atrás. Cando vayamos cara atrás, o queixo cara adiante, o lombo redondiño, e aí xa se acomoda a súa a respiración. Facemos un par de veces, cada unha velocidade que queira. Detemos o movimento e cambiamos de exercicio, planta con planta, mans entrelazadas, cara adiante, 3 voltas para un lado, o mesmo cando vamos para atrás, lombo redondiño, queixo perto do peito. E facemos o círculo ben amplo para sentir como nos estiran o lombo máis os laterais. Aquí tamén a respiración acomódase soa. Sentimos o peso que cambia dun lado ao outro. Inhalando volvemos a poñernos dereitas. E por último un pouco de pescozo. Inhalamos no centro, exhalando cara dereita. Inhalamos para volver. Exhalando cara esquerda. Inhalamos para volver. Exhalando queixo cara ao peito. Sen que se veñan os ombreiros cara adiante, que non pase isto. Inhalando subimos. Sen soltar a cabeza, sempre queixo en diagonal cara arriba. Inhalando no sitio. E dende aquí vamos a ir cara aos lados, man dereita a un lado, a esquerda relaxada, inhalando subimos, exhalando deslizamos man dereita, inclinamos o corpo, relaxamos o peso da cabeza. E aquí contamos 5 respiracións.
sin facelas máis profundas do que o corpo nos permita, respiracións libres. Recordad de relaxar o rostro. Para desfacer, inhalamos primeiro, exhalando, man por diante, ven o tronco e a cabeza cara ao centro, soltamos o peso da cabeza, inhalando, volvemos subir. Observamos un poquinho como sentimos distinto a un lado e outro. E vamos para o outro lado. Man esquerda apoia no chan cos dedos cara fora, man dereita relaxada, inhalando sube, estira cara arriba, exhalando desliza a man esquerda, inclinamos o tronco e relaxamos a cabeza. Brandiña a expresión do rostro, palma de arriba cara adiante, que nos quede o tronco, a man e o brazo de arriba na mesma liña. E ainda que sentimos que neste caso o isquión esquerdo ten máis peso que o dereito tamén está apoiado. Contamos 5 respiracións deste lado tamén. E para desfacer inhalamos profundo, exhalando, ven a man, a cabeza, o tronco para adiante, soltamos o peso, inhalando subimos. Observamos. E vamos cara a unha torsión. Pernas estiradas cara adiante. Cruzamos o pé dereito do outro lado do xeonllo esquerdo e abrazámonos co brazo esquerdo ao xeonllo dereito. Inhalando, estiramos a columna para arriba, exhalando cara atrás, sin forzar. Baixamos a man, fixamos a mirada nun punto, relaxamos tensións e despois contamos 5 respiracións. Para desarmar, inhalando volvemos. Exhalando descruzamos, estiramos a perna. De novo observamos, lado dereito, lado esquerdo. E cambiamos de perna, cruza a esquerda, abraza o brazo dereito. Inhalando estiramos columna, exhalando a torsión. E no límite baixamos a man. Cada un aí apoia ou a palma, ou o puño, ou os dedos. Contamos 5 respiracións. Sempre columna erguida, que o peso non estea na man, sino nos isquións. Lingua relaxada, sin forzar a mirada. Inhalando volvemos. Exhalando descruzamos, estiramos a perna. Volvemos a observar. Quizás nos resultou máis incómodo dun lado que do outro. Por último estiramos pernas. Inhalando crecemos e ao exhalar vamos cara adiante, deslizando as mans cara aos nocelos. Relaxamos o tronco máis a cabeza. Cada un onde chegue cómodamente, así é aquí, e aquí se chega ata os pés. O importante é non facer forza, que pese o corpo. Se relaxen os ombreiros, o pescozo, o rostro, e sentir cada exhalación que nos axuda a entregar as tensións.
inhalando subimos, queixo preto do peito. Cando estiramos os ombreiros, levantamos a cabeza, soltamos o aire, xuntamos as pernas. Dende aquí o que facemos é, cos xeonllos flexionados, antebrazos ao chan, apoyamos o lombo en la cabeza, palmas as dúas no chan, tomamos aire e ao exhalar subimos as pernas. Cada unha sostén o tempo que poida, a idea é relaxar os pés, os papos das pernas, sentir a cintura ben apoiada e os ombreiros que non fagan forza, que se relaxen cara abaixo. A que estea cómoda pode poñer as palmas cara arriba ou incluso levar os brazos para atrás. Para volver, en exhalación volven os brazos, no caso de que os teñamos arriba, volvemos a inhalar, exhalando flexionamos os xeonllos para apoiar as plantas e así protexemos a cintura. E agora, a parte da relaxación, é importante taparnos na relaxación porque baixa moito a temperatura, neste caso vai ser curtiña, pés separado en ancho mínimo das crestas ilíacas, palmas das mans cara arriba, deixando que a axila se separe do tronco. O mesmo, a que queire se sinta cómoda, pecha os ollos, deixámonos pesar e respiramos libremente ata que a respiración se volva pausada, superficial, case imperceptible. E mentalmente, sen movernos nunca, imos percorrendo os pés, dedas, plantas, talóns, nocelos e empeines. Relax. Xemelgos, canelas, xeonllos, sofraxes, coxas. Relax. Glúteos, sacro, lumbago, centro do lombo, escápulas e ombreiros. Relax. Axilas, brazos, cóbados, antebrazos, pulsos e mans. Por diante, ínguas, perineo, abdomen, plexo solar, peito, ombreiros outra vez, relax, pescozo, gorxa, caluga e coiro cabeludo, as orellas que se soltan e relaxamos a expresión do rostro. Brandiña a pel, sen expresión. Quedamos un momento observando o alento, o corpo relaxado, que se apoia e se entrega todo o peso cara ao chan. A modiño imos movendo dedos de mans e de pés,
Podemos estirarnos, boquexar. Luego xirámonos cara a un dos lados, apoyamos la cabeza, relaxamos o brazo cara atrás. Respiramos un par de veces con conciencia e profundo, que se oxixene o corpo. E despois apoiando a man diante do peito, volvémonos a incorporar coa cabeza relaxada cara abaixo para que non se tense o pescozo. Volvemos a cruzar as pernas cómodamente, un cruce cómodo. Volvemos a estirar a columna, relaxar os ombreiros. Observámonos un momento. Como nos sentimos despois da práctica. Como sentimos o corpo, pero tamén a respiración, o fluxo de pensamentos. E con esa sensación interna de relaxación, de paz mental, volvemos á rutina. Moitas grazas. Namastê.